a verdad que na miña xuventude non fui moito de ir ao Breo, sobre todo cando empecé a traballar. Eu empecé a traballar no Ensino, coincidíamos ali no pabellón, e bueno, pois velos ali, xa te animas, xa te aficionas ao baloncesto, e bueno, empezamos aí con eso. A mellor lembranza, bueno, foron 12 anos, foron moitos. Bueno, a Copa Príncipe que ganamos en Zaragoza, por así, bueno, como primeiro premio, non? Que primeiro trofeo que se ganou desde que estuve eu ali. Pois bueno, pois a verdad que momentos moi bonitos, sobre todo, bueno, cos compañeiros, que ao final era o día a día. O último partido contra o COV foi así, era un pouco pois un premio que esperábamos todos para unha boa temporada, e foi bastante, pero bueno, un momento puntual. Despois os peores momentos, coincide un pouco que dixo Marcos o outro día, de compañeiros cando se van, non? Pois despedidas de entrenadores ou de xugadores, ou porque encima pois algún que se iba lesionado, pois esos eran quizás os peores momentos. A ver, significou moito, foron moitos anos aí metida todos os días. E agora significa moito, porque agora sí que podo levo ao meu neno de 7 anos ali a ver os partidos. Bueno, casi toda a familia estamos aí moi metidos, e bueno, pois son momentos moi bonitos vivir aí todos xuntos. Para min o Breogán do futuro é o que estamos agora. O sea, eu estuve no momento peor, as vacas flacas, non? E realmente o que soñábamos daquelas é conter algo como que hai agora, non? Pois a implicación de ter o pabellón cheo todos os partidos, unha directiva implicada, que se mira, é un proxecto pois a medio largo plazo, daquelas era todo como a corto plazo, non había material, non había medios. E o que hai agora, pois a verdade é que para min é todo un logro. Que se manteña, sobre todo que se poda manter isto, e se se pode mellorar, bueno, por suposto, claro.